Ola, benvindos a esta explicación onde imos desentrallar o brillante e casi incrible plan mestre dunha pequena empresa nacida nun dormitorio universitario. Unha empresa que desmantelou peza por peza o modelo tradicional de almacenamento e puxo de xeollos aos xigantes tecnolóxicos da súa época. Hoxe analizamos un fito absoluto da logística moderna que nos demostra algo sorprendente. O espacio físico e os grandes almacenes poden ser en realidade unha trampa financeira mortal. Imos a iso. Para entender a raíz de todo este problema, non hai un punto de partida mellor que esta famosa metáfora do propio fundador, Michael Dell. Cando pensamos en ordenadores, o normal é imaginar máquinas superduradeiras, feitas de metal e silicio, non si? Pero ollo, desde unha perspectiva financiera, os componentes tecnolóxicos teñen exactamente a mesma esperanza de vida que un tomate deixado ao sol. Perden valor a un ritmo totalmente aterrador. E esta idea tan simple pero tan letal é justamente o alicerce de todo o que imos descubrir hoxe. Ben, imos repasar rapidamente a nosa axenda. Primeiro, falaremos do inimigo silencioso. 2. A revolución do modelo directo. 3. A desaparición do almacén. 4. A logística xusto a tempo. E para rematar, o punto 5. Uns resultados financieros extraordinarios. Sección 1. O inimigo silencioso. A rápida obsolescencia. A magnitude desta ameaza era, literalmente, brutal. Entre un 1 e un 2%. Cada semana, componentes clave como procesadores, memorias ou discos duros perdían esa porcentaxe de valor. Pensemos un segundo no que eso significa na práctica. Si un ordenador pasaba, digamos, 3 meses collendo pó nun estante de calquera almacén, perdía ata un 24% do seu valor orixinal, simplemente porque o tempo pasaba. Un simple anuncio dun novo chip de Intel podía esnaquizar o valor de inventario antigo nun 30% da noite para mañá. Era unha auténtica bomba de reloxería financiera a piques de estourar. E increíblemente, ante esta bomba de reloxería, titáns de industria como Compaq, HP e IBM operaban cun modelo tradicional que estaba absolutamente inzado de ineficiencias físicas. O que facían era fabricar as cegas baseándose en simples previsiones e logo dedicábanse a encher naves industriales enteidas cos seus produtos. Camións, pales, empidadoras, en fin, todo un ecosistema xigantesco diseñado con único propósito, guardar caixas. E claro, cada eslabón desta enorme cadea engadía uns costos masivos de almacenamento. Mentras o reloxo non paraba de avanzar, o valor deses ordenadores íase esvaecendo pase niño nos andéis daquelas gigantescas instalaciones. Sección 2. A revolución do modelo directo. Vender antes de fabricar. Entón, o punto crucial aquí é comprender a fenda masiva que hai entre estes dous modelos. A industria enteira basicamente xogaba a adiviñar. Operaban baixo a fabricación por previsións. Adiviñaban canto ían vender e logo almacenaban miles de unidades cruzando os delos para que, con sorte, a xente as comprase. Dell, por a contra, deulle a volta a todo o sistema e presentou a fabricación baixo pedido. A idea en sí mesma era radicalmente sinxela, aínda que de execución complexa, vender primeiro e fabricar despois. O cliente pagaba e só nese preciso e exacto instante a fábrica espertábase, nin un minuto antes. Sección 3. A desaparición do almacén. A eliminación do stock. Agora, fixémonos ben no concepto de stock cero, porque isto é o que o cambia todo. Dell non optimizou o seu almacén, non, eliminouno por completo. É difícil chegar a imaginar o xoque brutal que isto supuxo para toda a industria nos anos 90. Imaginemos visitar unha fábrica de ordenadores a pleno rendimento e non atopar esas inmensas naves anexas cheas de caixas apiladas ata o teto. Inconcebible, non? Un ordenador xamais ensamblaba a menos que xa tivese o nome dun comprador e a etiqueta de envío pegada no chasis. Ao non haber adiviñacións, non había excedentes físicos. A rotación era, a todos os efectos, infinita, porque o produto final xamais tocaba o chan dun almacén. A fábrica converteuse únicamente nun lugar de paso, nunca nun lugar de descanso. Imos ver como fluía este ciclo baixo unha demanda estricta. Paso 1. Configuración e pago por parte do cliente. Esta era a única e exclusiva faísca que acendía todo o sistema. Paso 2. Recepción xusto a tempo das pezas. Paso 3. Montaxe e proba rigorosa. E no paso 4 a maxa física. O ordenador pasaba do banco de probas directamente á parte traseira do camión de reparto. Sen estantes intermedios, sen palez de transición. O traxecto era do parafuso ao camión nun movimento continuo, ágil e sen ningunha pausa. Unha coreografía perfecta. Sección 4. Logística xusto a tempo. Entregas exactas. E claro, para que isto funcionase, a meticulosidade da clasificación ABC de componentes tiña que ser extrema. Se o pensamos ben, non ten ningún sentido xestionar un procesador de $1000 igual que un cable que costa 2 céntimos. Así que, os componentes da categoría A, como os procesadores e a memoria RAM, mantínganse na liña de montaxe apenas para unas horas de producción. Recibían múltiples entregas diarias, tratábanse casi como material radioactivo a piques de caducar.
Porén, cos elementos da categoría C, como os parafusos ou os manuais de instruccións, o risco financeiro era nulo, polo que aí permitíase ter caixas de sobra para non deter xamais a maquinaria. Pero a gran pregunta é como lograban os provedores cumplir con estas entregas da categoría A tantas veces ao día sen colapsar por completo. Aquí temos unha anécdota logística que é simplemente incrible. Dell tiña a tal nivel de poder de mercado que basicamente exigía aos provedores críticos que construísen os seus propios centros a escasos metros da súa fábrica. Nalgúns casos, os almacéns de provedores da talla de Sony ou Intel estaban literalmente alén da rúa. O que fixo Dell foi externalizar magistralmente o problema do almacén físico. De feito, na gran maioría das ocasións, Dell ni siquiera asumía a propiedade legal do componente ata o segundo exacto en que este cruzaba a porta da súa propia liña de montaxe. Unha xogada mestra. Sección 5. Resultados financieros extraordinarios. A vantalle sostible. E como podemos imaginar, todo este xenial enseño loxístico acabou traducíndose nuns números difíciles de creer para calquera analista daquela época. Mentras a competencia tradicional arrastraba eses almacéns pesados, enormemente custosos e cheos de pó, renovando o seu inventario unas lentas 4 ou 6 veces ao ano, Dell facía o máis de 40 veces ao ano, a velocidade do rayo contra o paso dunha tartaruga. Mentras HP ou Compaq tiñan millóns e millóns de dólares inmovilizados, devaluándose tristemente dentro de caixas de cartón, o capital de Dell estaba libre, fresco e en movimento constante. Pero a verdadeira obra de arte de erradicar o almacén foi lograr o chamado ciclo de conversión de efectivo negativo. Ao cobrar os clientes coas súas tarxetas de crédito antes sequera de encargarlles as pezas aos provedores, Dell simplemente non necesitaba diñeiro propio para operar e fabricar. O propio proceso xeraba un fluxo de caixa masivo desde o minuto 1, onde os rivais afundían o seu capital de traballo neses almacéns mastodónticos cheos de pezas que quedaban obsoletas en días. Dell usaba o diñeiro dos seus propios clientes para medrar e expandirse cada día máis. Foi, en todos os sentidos, pura alquimia financeira. Para pechar esta explicación, o caso de Dell déxanos unha pregunta profunda, bastante provocadora, e que de feito desafía os propios libros de texto da economía clásica. En contabilidade sabemos que o inventario sempre se rexistra como un activo, algo que supostamente lle achega valor á empresa. Pero claro, despois de ver toda esta análise, a realidade parece moi distinta. Cando a innovación avanza a un ritmo vertixinoso e os prezos caen día a día, ter inmensas naves industriais cheas de caixas á espera de ser vendidas convértese nun lastre tremendo. Dell demostrounos que o espazo valero e a velocidade de reacción valen moito máis que a calquera economía de escala tradicional. Así que, a próxima vez que vexamos un gran almacén, se cadra non deberíamos ver riqueza, senón un enorme risco financeiro á espera de caducar. Moitas grazas por acompañarnos hoxe nesta increíble exploración loxística.